de 18.000 euros. Como mudaría a posición desta persoa unha vez implantada a renda básica? Percibiría igualmente de ingresos brutos 20.695 euros, mais, como ninguén lle preguntaría se é pobre, rica ou que é, percibiría o importe íntegro da renda básica, 7.471 euros. En total, 28.166. Pero pagaría moito máis de IRPF. De maneira que en canto quedarían os seus ingresos netos nos mesmos que tiña antes. Esta persoa non gañaría nin perdería nada. E isto é moi importante. A idea da renda básica non é que gañemos todas e todos 7.471 euros máis. Esa non é a idea da renda básica. A idea da renda básica é que todos percibamos é que quen non ten nada gañe 7.471 euros de verdade. Segundo imos ascendendo na escala de ingresos, vai descendendo a ganancia neta. 7.400, 7.000, 6.000, 5.000, ata que chega un momento que a ganancia neta é cero. E a partir de aí, o que se produce é unha perda neta. Entón, isto explica por que é erróneo ese cálculo de multiplicar para calcular o custo. Agora, entón, pensaredes, para que todo isto? Pois, un dos objetivos é que sexa incondicional, que ninguén teña que demostrar nada. Pasamos de novo a Manolo, que se ten que marchar antes e logo xa pedimos palabras. Si eu, agás que alguén quera facer unha pregunta, tengo que marchar en 5 minutos. Quería decir dos cosas. Unha, que me encantou estar neste debate. E eu tamén aprendí moito. Segundo, que creo que temos que agradecer e felicitar a Paula Bravo por todo organizado, porque eu creo que este é o que teño que facer en Marea. O sea, debates reais, profundos, sólidos, con posicións que teñen que ver ca visión diferente que temos cada unha das persoas que estamos aquí, que teñen que ver ca nosa biografía profesional, política, persoal, e que esa dialéctica, iba a decir confrontación de ideas, pero esa dialéctica nos sirve para enriquecer. Eu asumo o papel de ser o malo da película, ¿no? Para ter con quen dialectar. Neste sentido, as cosas que dixo Xavier pareceronme, en termos de números, moi interesantes. Creo que esta gráfica final creo que é moi reveladora, e eu comprométome a seguir estudiando a proposta de Laventós e de Garcarons. Remato con a idea final. O sea, a min, ¿no? Estos debates máis teóricos, máis profundos, etc., teñen que servir para construir posicións políticas, ¿no? Para actuar na liña que nós temos definido, que é proteger as maiorías sociais, especialmente as persoas que dentro das maiorías sociais máis o necesitan. Trasladar isto a propostas concretas nos concellos, propostas no Parlamento, propostas de acción e de crítica, ¿no? Nese sentido, insisto por eso defendo esa cuestión de mancha de aceite, gradualista. Avancemos cara a renda básica incondicional, e ese camiño pasa porque as persoas que están en risco de exclusión, as persoas que pasan fame, dicen de pasar, as persoas que están en risco de pobreza, as que non poden mercar libros, os que os seus nenos e nenas sufren marginación por non poder, os que deixen de estar, as persoas que queren traballar e non atopan un traballo, teñen unha prestación por desemprego. Ese camiño no que temos millóns de persoas aliadas con nós é o que, se somos quen de recolelo, nos levaría a esa, volvo a decirlo, utopía necesaria que está ao final do camiño, que é a renda básica universal e incondicional. Esa é a miña posición. Moitas gracias, Lamento. Creo que marcharse. Vale, comezamos entón o debate, vamos a ver, pois hasta 1 ou 5 o debate, a que nos animamos a participar, repetir que as jornadas están
mandar directamente tamén a través da rede que a xente da mesa pois tamén lle serán trasladadas esas cuestións, así que non sei quen se anima ou se queredes que faga xe moitas máis. É unha pena que A ver, esperade. Deciden os nomes, a ver, primeiro Paco Vizoso, Mira, Vieito, levanta aí. Vieito, sí, Marta, Guillermo, Antón. e Guillermo. Hai 5 palabras. Vale, non sei tanto por esas, os barbeiros. Veña, empezamos por estas 6 palabras. Veña, David. A ver, é unha pena que Manolo se tivera que ir, porque eu penso que isto funciona así, eu penso que o núcleo do debate está tal como foi proposto por Domene, que as proposicións veñan refletido no número especial de sin permiso de hai xa uns anos, por certo. Eu quero recordar que eran con datos de antes da crisis. Vos lo digo por error, porque logo hubo as cifras que manexaba Manolo, bueno, eu creo que teña en conta ese tipo de aspectos. Pero se eu entendí, no creí, e eu non o estudiei en profundidade, e viña aquí precisamente a iluminarme, eles plantexaban a renda básica como camiño curto que evitaba o gradualismo. O sea, na proposta dos seus autores, a proposta de renda básica universal era posibilista e debería de ser o elemento central da proposta social da esquerda. De tal maneira que non tiña sentido esa vía gradualista na que se apuntaba Manolo. Entón, a mí me parece que o centro do problema é a renda básica universal. Debe ser unha reivindicación xa da esquerda política, das mareas, ou é unha proposta utópica como el socialismo, la igualdad social, etc., la erradicación de la pobreza, etc., unha proposta política que é realista e que se pode facer de unha manera con un goberno progresista. E para mí ese é o debate real o que nos temos que enfrentar. E eu, o primeiro debate de todos, para mí é poñer de acordo os números. O que non pode ser é que os números sean distintos, porque eu son epidemiólogo e algo de números non te sei, entendes, aplicado a outro tipo de cousas, e os números non poden ser diferentes. Entón, o primeiro que hai que discutir, bueno, por certo, hubiera sido moito millor se o recurso a, por exemplo, no meu mundo, o debate, hai que facelo con transparencias e con as cifras colocadas na pantalla, porque eu me perdo. Eu, se non, perdo, se non se fai unha presentación, cando se manejan cifras e conceptos relativamente concretos, para non perderlos, é bom apoiarlos en transparencias, en formato de tal. Entón, eu creo que a primeira tarefa de todas é ponerse de acordo nas cifras. E logo este é o debate político da Marea. O debate político da Marea, isto é unha alternativa inmediata a colocar en primeiro plano das reivindicacións políticas ou é algo desexable a largo plazo, etc., que Manolo explicou moi ben. Cal é a súa cuestión, que por certo non concordo. Vale, seguinte, Vieito, pasades yo micro, Sí, bueno, non sei se me escoita, sí. Sí, Sí. Bueno, eu quería falar sobre o tema de, igual que o que acaba de falar agora, sobre o tema da ausencia da renta básica, ou se se pode ir en plan gradualista. Entón, para iso, primeiro, creo que debemos saber onde estamos. Para ver onde estamos, non tenemos máis que irnos xornal. Estamos saindo da crise. E iso non é que é real, é certo, estamos saindo da crise. Cada vez está habendo máis crecimento do Produto Interior Bruto, os intereses empezan a subir, de feito xa a Comunidade Europea está reducindo o quantitative easing que estaba regalando aos bancos e ás empresas, e, sin embargo, estamos saindo da crise, sin embargo, estamos falando de que hai paro e hai precariedade. Sigue habendo paro e precariedade cada vez hai máis. Se miramos o número de horas traballadas, vemos que está por debaixo de antes da crise. Entón, eso non cadra, non coincide. Hai algo que está mal, algo que non é o que tiña que ser. E ese algo é que esta crisis non son as demais crisis. Esta crisis é diferente ás anteriores. Eu considero que a crisis actualmente ten dous aspectos moi diferenciados con respecto ás crisis anteriores. Un debe ser os límites de crecemento. Estamos encontrando nunha situación
contaminación, ao cambio climático e ao esgotamento das materias primas. E antes destas circunstancias, nós temos que parar o crecemento. Non podemos seguir crecendo da forma que facemos. O ben facemos un crecemento sustentable ou un decrecemento da igual. Imos ter que facer políticas que van en contra do emprego. Nun momento en que o emprego é necesario. As empresas saben eso e van a utilizar o argumento do emprego, as empresas contaminantes, as empresas inútiles, están utilizando o argumento do emprego para levar adiante a súa implantación. Temos o caso do Corpoeso, que chegaron a traer supostos traballadores asturianos para demostrar a súa necesidade, agora ven a mina de Touro. Temos o caso dos traballadores de ENCE, que son a principal punta de lanza desa empresa, e están utilizando a necesidade do emprego en forma de chantaxe a sociedade para implantarse. Pero hai unha chantaxe unha maior, que é a chantaxe do crecemento constante do Produto Interior Bruto. Temos que crecer e crecer e crecer única e exclusivamente para ter emprego. A renta básica suporía unha posibilidade de enfrentarnos a esta situación. Pero realmente a crisis económica non está afectada neste momento por esgotamento das materias primas ni por la contaminación. O que está actuando é o outro elemento novo nesta crisis, que é o cambio tecnolóxico. Aí discrepo totalmente con Manolo Lago de que a crisis tecnolóxica se está creando, se está quitando postos de traballo. Non é a primeira vez que hai un cambio tecnolóxico de actividade destas. Pode ser ver no neolítico ou pode ser ver na industrialización. En todos eles sempre hubo unha fuxida para outro lado. Sempre tuvemos para onde ir. Actualmente esta crisis de cambio tecnolóxico, que podemos chamar automatización, o que está facendo, o que vai a facer é automatizar todo aquilo que pode ser automatizado. Isto deixa que os empregos que poida haber van ser moi escasos. Van ser os empregos probablemente de carácter creativo, ou aqueles que impliquen organización, dirección ou inspección, ou planificación de organizacións, ou aqueles que teñen que ver con relacións persoais. En calquera caso, son uns empregos a que non todos imos poder acceder, nin, desde logo, teremos traballo digno durante todo o tempo. Imos ter que adaptarnos a este cambio. Non adaptarnos implica que vai haber paro de precariedade. O paro de precariedade está rompendo o principal motor de redistribución de renta que existe baixo o capitalismo, que é a renda salarial. E se rompe a renda salarial, eso acaba provocando a crisis que estamos tendo. Unha crisis que, se non lle damos solución desde fora do sistema, que é a renda básica, e estaremos dando solucións, parches, dentro do sistema, que son políticas de pleno emprego, políticas de salario máximo, de salario mínimo máis alto, políticas de risca, políticas que non van a solucionar o problema, porque o problema é sistema. E se non damos solucións, o que nos encontramos é que o medio non dá morto e o novo non dá nacido. Esa situación xa se ten dado en outras ocasións. Foi estudiado, por exemplo, por Gramsci, e que falaba da noite entre o vello e o novo. Esa noite que entrega monstruos que son fascismo e nazismo. E esa é a situación na que estamos vivindo. Unha situación de involución. A solución, por tanto, é a renta básica. A renta básica entendida como un dereito humano, definido así la Declaración de Derechos Humanos Emergentes de Monterrey, un dereito a ter unha asistencia en condicións materiais de dignidade. Esa é a primeira razón da ausencia que vexo da renta básica. Hai unha segunda razón. Como vemos, como digo, como opino, como entendo, a renta básica é unha solución, pero eso non o estamos vendo só desde a esquerda, o están vendo tamén os neoliberais e a derecha. Neste momento hai unha loita entre os neoliberais, a derecha e a esquerda, por ver quen lidera a renta básica. Sobre isto quero decir brevemente, xa para rematar unhas cosas. A política neoliberal da renta básica, que consiste en sustituir o estado de bienestar por a renta básica, o principal líder ou inspirador sería o Friedman, non é considerado como renta básica. Foi así xa no Congreso de Seúl da Renta Básica Internacional, o BIEN, xa o desbotou totalmente como que fose unha posibilidade de renta básica, e eso se ratificou no Congreso da Renta Básica que houve en Zaragoza en novembro de 2017. Entonces quedarían como postura de renta básica, que sí son renta básica, a postura da dereita e da esquerda, que vaya a definirse fundamentalmente en base a quen é, cal vai ser a fonte de financiación desa renta básica. Aí, se vai ser máis redistributiva ou se vai ser outro tipo, se vai ser máis sobre o
consecuencia, creo que temos que entrar decididamente na defensa da renta básica de la esquerda e que tentente liderar na esquerda esa loita pola renta básica é precisamente os herdeiros de nunca máis de non a guerra e do 15. Temos que defender, temos que ser nós. E esas son as razóns polas que penso que é urgente a renta básica esquerda. Gracias. Marga? Bueno, primeiro decir que estou totalmente de acordo con o que está a decir bien. Micro, por favor. Eu teño amor bastante que estou totalmente de acordo con o que vai decir Vieito en todo o que dixo, que estou totalmente de acordo con o que dixo coa exposición de Xavier. E, bueno, coa de Manolo Lago, algunhas cousas sí, pero, bueno, a visión que ten el final creo que non é a mesma. Eu quería decir que en outros ámbitos que me teño informado sobre a renta básica, evidentemente non son ningún especialista, nin de números tampouco os teño nada claro, pero sí que o que a perspectiva que se veía desde por exemplo, desde a plataforma Baladre, que é desde onde máis información teño, é que a renta básica non só ten que ser, a finalidade non ten que ser só monetaria, senón de servicios públicos que garantan as prestacións básicas de toda a cidadanía, non? Entón, por exemplo, o dereito á sanidade, o dereito á educación, agora deberíamos de exixir un dereito á vivenda. Se todos esos servicios públicos están cobertos para toda a cidadanía, a renda básica monetariamente falando teria que ser cada vez menor. Entón, eu creo que deberíamos de plantexalo dese xeito para que se vexa, porque claro, se tiñe esa xente que ten que recibir diñeiro metálico, unha renda en metálico, veo como que, bueno, que non se ve igual que se dices, bueno, hai que garantir primeiro uns servicios básicos para que todo o mundo os teña cobertos. E logo, falte, pois, en renda en diñeiro. Eu penso que, a ver, que ten que ser gradual, sí ou sí, a ver, eso sí que se pode reivindicar a renda básica desde Mareo, desde calquer outra organización de esquerdas, como reivindicación xa, que hai que poñer encima da mesa. O sea, a renda básica sí que así, pero temos claro que non se pode nun período curto que todo o mundo se beneficiario dela. Entón, eu penso que, bueno, eu teño leído últimamente en algún artigo de xente que está involucrada neste asunto, que empezando agora mesmo a implantar a renda básica, que se tardaría 20 anos para que todo o mundo fora beneficiario dela. O sea que sí, eu penso que sí que é algo a longo prazo, pero claro, hai que reivindicalo desde xa, para que se vaya empezando a traballar nele. E logo, outra cousa que quería decir é que, evidentemente, que neso sí que estaba de acordo con Manolo, en que desde os sindicatos, desde o traballo, o sea, desde o traballo todo, temos que seguir pois loitando porque os horarios laborais sexan menores, evidentemente que sexan de menos tempo, pero eso hai que reivindicalo desde un posicionamento cómodo, porque unha persoa que non ten que comer vai pasar polo lado do que lle ofreza. Eu personalmente, a miña filla díxelle algunha vez que non aceptara traballos que eran esclavizadores. Entón, claro, eu dixen que non aceptara porque estou eu aquí para poder manterte sin que teñas que digamos, venderte a ese prezo. Pero unha persoa que non ten que comer, ten que facelo. Entón, eso é moitísimo máis fácil de digamos, reivindicar, de loitar por él desde unha posición máis ou menos cómoda, como pode ser unha renda máis ou menos digna, que se non tes nada. Bueno, e logo, creo que nada máis. Non, creo que xa está. O resto xa o dixeron os compañeros. Moitas gracias. E gracias por organizar esta charla, que sí que eu hai tempo, de feito en Vigo se temos organizado alguna, sempre se aprenden moitísimas cousas e son moi clarificadas. Gracias. Vale, pois dalle o micro a Antón. Atrás. Bueno, a ver, eu me sumo e vou intentar continuar con o que
posiblemente necesidades que están ocurriendo xa, que son urgentes, pero son elementos, procesos paralelos, non graduar la renda básica, sino facer procesos paralelos que ya estamos facendo moitas comunidades autónomas, moitos estados, etc. De todas formas, eu quería enganchar a charla por outro lado, que era o principio, en parte do que está dicindo. O sea, creo que a renda básica é un elemento anticipador, non que temos que poñer encima da mesa para anticipar algo que ya está ocurrindo, que é esa revolución tecnolóxica tan importante que está ocurrindo e que va a cambiar o sistema e o modelo productivo e laboral. Ahora, eu sou un tecnólogo, tengo moitos, empecé a 28 anos con robótica,
Ai, perdón, que vou moito, pues nada, disculpade, moitas Moi ben. gracias. E moitas gracias por a organización. Moi ben, pero digo que se Sí, conscientes que... me rollo fácil, gracias. Entón, toca Guillermo. Guillermo, logo Manuel Barbeitos, logo preguntas na rede, logo teño a Concha. Unha cousa, pegaremos o micro Sí. a boca, vale? Que senón non se escoita. Como gallos. Moi ben. Sí, sí. Como gallos. Facede como gallos. Ben, en canto á intervención de Manolo de levar todo este traballo e iniciativas ás institucións, eu estou completamente de acordo, concellos, diputacións, parlamento, goberno, etc. Pero non se señala para nada que levar estas aspiracións, explicar esta necesidade e estas posibilidades á sociedade. Como tocar coa sociedade e incrustarnos no corpo social para crear conciencia colectiva de esta necesidade e desta posibilidade. Despois, en cuanto ao que dice Manolo sobre que os avances tecnolóxicos non son un inconveniente para que siga sendo empleo. Claro, el fala de reducir o horario de traballo, non ben? Pois porque a esquerda tampouco non fai este discurso, xa de fai tempo, pero dunha maneira significada, porque efectivamente non hai máis posibilidades de traballo se non se reduce significativamente o tempo de traballo. Bertrand Russell, xa en torno ao 1930, falaba, propuña posibles 4 horas de traballo e razonaba por que era posible. Despois, en cuanto á posibilidade de crear postos de traballo, eu, de verdad, non sei como ven así. Eu non sou economista, eu é todo o respecto do mundo, pero vamos a ver. Entre 1972 e 1992, en España, o Producto Interior Bruto creceu un 103%. En ese período de tempo, o número de postos de traballo, sabemos canto creceu? 0,3 menos. É unha demostración palpable que a tecnoloxía, os elementos mecánicos de todo tipo que fan innecesaria a participación do ser humano para producir máis. No campo español, a morte de Franco no 1975 traballaban 2.700.000 personas. Hoxe estaban traballando só 700.000, está multiplicada a producción agraria. Por exemplo, unha das fábricas da Philips en Holanda acaba de montar un robot de 128 brazos para ensablar, coitelas de afeitar e cousas desse estilo. A canto sustituye iso? Aquí hai un experto en robótica que podo dicir eu, pero a simple observación así elemental, digo, pero se hai robós que xa van a facer robós e que van a reparar robós, pero é que sobra xente para traballar, incluso reducindo moito o tempo de traballo. Pero bueno, vayamos por aí. Despois está, se dixeron, non, os límites da natureza. O planeta non dá para máis, O que non temos en consideración a limitación do petróleo, do carbón, de un montón de minerales que parece ser que eso non ten límite, pois sí que o ten. E bueno, pouco máis que dicir. Penso que a renta básica, nos términos en que o plantea Xavier, me parece de todo punto de vista un valor estratégico que hai que defender e promocionar sin duda ninguna, porque entre outras cousas representa ni máis ni menos que un reparto da riqueza máis justo. Incluso os Amancio Ortega poden seguir tendo grandes iates, grandes mansións e pasarse da gran vida, pero que o resto non este inmerso na miseria. Por lo tanto, si a renta básica sin duda. Hola, soy, ¿cuántos? Modelo Gallos. Gallos. Bueno, vamos a ver, eu, en primer lugar, quería felicitar digamos, aos que organizaron esta jornada e que se entren en debates como este de renta básica universal. Empezaría por decir que estamos no debate de renta básica universal, non renta básica. Son dúas cousas diferentes, porque universal quer decir la aplicación universal. Renta básica ten outro concepto. Quería dicir tamén que animo
aos compañeros a que sigan na reflexión de vaga perdona. Eu conozco un pouquinho como está a reflexión non só aquí, sino en España. A nivel europeo todavía queda bastante por avanzar nas propias conclusións. Hai un feito. Donde se aplica hoxe, en realidad, a renda básica universal. Lo que podemos chamar occidente ou se queremos no mundo. Neste momento, o concepto a renda básica universal, tal como se concibe, só hai 2 estados no mundo que teñen un pouco avanzado. Estes son Alaska e Islandia. Alaska, digamos, financia a renda básica universal ca renda petrolera. Islandia, digamos, que non a ten, digamos, totalmente extendida, é unha illa que ten 300.000 habitantes. 300.000 habitantes. Ainda así non está aplicada totalmente. Isto é, se queredes, unha mostra da dificultad que hai de implementar o que é a renda básica universal. Dito isto, eu diría que o debate sobre a renda básica universal non nos separe de outro debate para mí tan necesario ou incluso máis necesario que a renda básica, que é o debate sobre o estado de bienestar. Eu non comparto a idea de que o estado de bienestar este obsoleto, este superado nin moito menos. Eu digo porque o estado de bienestar está en crisis, porque, digamos, o neoliberalismo que impera, digamos, está apagando a fondo. Se está destrozando o estado de bienestar. Non é que este en crisis, ni moito menos. Simplemente que as políticas que se están implementando van directamente ao corazón da renda básica, do estado de bienestar, os recortes fiscais. É dicir, e, digamos, si recortas fiscalmente, evidentemente está destrozando o estado de bienestar. O debate non é un debate sobre números, é un debate político. Entón, eu lle pediría aos compañeros de Marea que non esquezamos que unha das reivindicacións estratégicas amplias é o estado de bienestar. Digamos, o desenrolo do estado de bienestar. E se nos centramos na realidade nosa de Galicia, que está dentro de España, veremos que o desenrolo do estado de bienestar, das funcións públicas de bienestar, é moi deficitario en Galicia, tremendamente deficitario. Que poñernos ao nivel medio europeo pode supón máis ou menos alrededor de entre 7 e 10.000 millóns de euros máis de gasto público en Galicia. Entonces, digamos, hai que plantearse si esa reivindicación global é compatible coa reivindicación dunha renta básica universal. E aí si podemos incluso entrar en números. Entonces, o meu planteamento é non rexeito que temos no debate da renta básica universal, sempre cando non perdamos o inmediato, que é, digamos, a defensa do estado de bienestar, que analicemos todas e cada unha das funcións públicas de bienestar en Galicia como están, reivindiquemos que se equiparen a nivel medio europeo. E, por certo, é un objetivo posible. Eu digo que un goberno de izquierdas en Galicia pode, digamos, apostar e presentar públicamente que 2 legislaturas pode colocar o estado de bienestar en Galicia ao nivel medio europeo. Por certo, os estados, digamos, que máis deben de ser no tenen das funcións públicas de bienestar son os estados máis igualitarios, con menos pobreza e con máis emprego femenino e emprego masculino. Por certo, tamén me gustaría debatir sobre o problema do emprego, pero igual. Pero nos diría que, por exemplo, colocarnos a nivel medio europeo suporía, por exemplo, en Galicia 40.000 empregos máis. Directos. É dicir, non separemos isto, pero non perdamos o tema do estado de bienestar. E poñamos de número as dúas cousas. Gracias. Bo día, agradecer con as persoas que me precederon que organizara dese debate, que teñamos tempo para debagar e para compartir perspectivas, experiencia desde distintos puntos de vista, o económico e o social, que habitualmente non se comunican ben.
integralmente. Entón, agradecérvolo. Concordo con moito do que escoitei, como por exemplo que é imparable a muda que hai no sistema tecnolóxico e productivo, que xera unha riqueza como nunca vimos, e que xera servizos que desconocíamos. Isto é imparable e está ocurrindo agora. Entón, os desafíos do século XXI van ser a desigualdade, superar a desigualdade e a sustentabilidade. Na idea de superar a desigualdade, dado que hai xeración de riqueza e de servizos suficientes, porque pues, as tecnoloxías o permiten, os indicadores de PIB tamén o demostran, a forma que eu entendo que é mellor, máis radical é a aposta da esquerda, porque suponerá unha muda eso na distribución da riqueza no social e a renda básica universal, non teño dúbida. Despois, teño as miñas dúbidas en a parte da sustentabilidade ambiental. Se temos todos maior acceso a recursos socioeconómicos, tamén vamos ter maior acceso a consumo, e se consumimos máis sin facer unha muda nesa lógica de consumo, pode haber colapso ambiental. Eu creo que eses son os dous desafíos para o mundo: superar a desigualdade e a sustentabilidade, senón colapsaremos. Pero mentras, e aquí é onde vou aos ámbitos no que estamos traballando. Os ámbitos competenciais e as urxentes e inmediateces, claro. No local, vale, temos as urxentes, temos os veciños e as veciñas en exclusión ou en pobreza extrema ou con risco de exclusión, e temos que atender, vale. No país, pois temos un sistema de risco que temos que revisitar e ter unha proposta xa. E no Estado, bueno, non merece ningún comentario, que é onde tería maior aplicación e o objetivo prioritario ir ao certo do estado de benestar e a desbaratar cualquier sistema de protección, sexa de emprego ou de protección social. Vede na situación que están as pensións, nun fino equilibrio. Mentras, si creo que o horizonte dunha renda básica universal que é posible polo económico vai nos orientando. En Compostela tuvemos que nos dotar dunha renda de garantía básica cidadá. E como tiña en horizonte, en perspectiva, a renda básica universal, orientounos para que partíramos dunha garantía de dereitos. Os dereitos deben estar garantizados independentemente de que a persoa teña traballo, non teña traballo, teña unhas condicións, unhas competencias, capacidades ou posibilidades. Non tan igual a situación na que sea, ten que ter un dereitos básicos garantidos ou na Declaración dos Dereitos Humanos, dereito a vivenda, a manutención, mínimo, ya unhas posibilidades de vida mínima. E orientounos esta renda de garantía básica universal como a reducir ao máximo posible o que podíamos por marco competencial, e o mínimo a reducir ao mínimo a burocratización e intentar mudar tamén a perspectiva técnica, vale? Porque a cultura técnica no social, pero ainda máis no económico, é que hai que merecelo. Os dereitos non se merecen, incluso os que estén na situación máis desestructurada, como me gusta decir, ou máis precaria socialmente e humanamente, pois ten dereitos, non ten que portarse ben, esforzarse, justificar, tal. E iso serviunos ter esta lógica da renda básica universal. Entón, nese sentido, e o mismo deberíamos exigir ahora que están mudando a risca, vale? Ou ter integrar a maioría das prestacións, non fragmentar, vale? E ter un límite de ingresos un pouco máis alto. Joder, que é miserable 426 euros, nos vamos ao emprego, outra miseria, non ao soldo mínimo, pero xa son 537, va? E isto valíanos porque tiñamos feita esta reflexión e temos claro que o desafío ya muda a política social. E xa a última, entón, creo que temos que facer moita pedagogía, porque aquí temos claro todos e todas, intervimos neste sentido, pero hai que facer pedagogía de que pode significar no ambiental, porque é o que me preocupa, que pode significar na redistribución de riqueza, que é a loita de clases de toda a vida e non o conseguimos. Hai que explicar que esta é a vía redistributiva e de justiza, hai que explicar técnicamente, outra vez, para rachar co modelo, claro, ten unha fonda orientación asistencialista e cristiana, mismo na formación dos profesionais, do merecemento, hai que rompelo, e despois ir aí ao que decíamos do benestar social. Isto vai fortalecer o benestar social de todos e de todas. Vamos a vivir
máis justamente, máis equitativamente, con maior seguridade, con maior posibilidade de desenvolvemento persoal e de igualdade, non? Bueno, pois agradezco que pudéramos compartir estas reflexións aquí. Continuando con a cabeza, Concha, é certo que aquí creo que todos temos claro que queremos a renda básica. Básicamente porque esta é unha xornada sobre renda básica e nos estamos. Pero eu quería facer unha reflexión doble. O primeiro punto é canto se tardaría en implantar. Cando me fan esa pregunta o que é o máximo exponente da difusión da renda básica, sempre dá a mesma resposta, 1 de xaneiro do ano que ven. Eu discrepo non sentido. Creo que hai que deixar pasar 2-3 anos, implantar mecanismos de loita contra a evasión fiscal, porque a renda básica sí que podría levar a evasión fiscal ás clases altas. Entón, 2-3 anos de volver a potenciar os inspectores fiscais para evitar a fuga de capitales, e un cuarto ano pode ser perfectamente meter a renda básica. O problema non é nin o cando, nin son os números. O problema é de convencemento, de como convencer a sociedade desta proposta. E aquí quero facer unha reflexión sobre o partido que levou a renda básica no seu momento a primeira plana de todo o Estado, que foi Podemos. Podemos arrancou con eso. Nunha conversa privada que tuve con Carolina Descansa, díxome, é unha idea que pode ser boa, pero que é indefendible. E aos poucos meses Podemos retirou esa proposta das súas propostas básicas de campaña. Recolleu despois a idea Monedero cando se saiu do partido e recolleu despois Errejón cando tuvo que dar a batalla contra Pablo Iglesias e viu que o círculo de renda básica era o máis activo, onde iba a conseguir máis apoios, entón volveu a recoller. Pero por unha cuestión de loita interna. Traio esta colación porque entendo que a implantabilidade vai a depender de dúas cousas. Unha, cal é a loita que conseguimos dar, na opinión, dentro dos partidos de esquerda rupturista, sobre todo, pero de esquerda en xeral, porque eu coñezo incluso xente que é militante do PSOE que está nesta idea, e xente que está no BNG. Hai que implantar esta loita dentro dos partidos e da parte social da esquerda do país. E unha segunda loita que é moito máis jodida, que penso que foi a que fixo caer a proposta dentro de Podemos, que é a loita nos medios de comunicación. Non podemos obviar a cuestión de que os medios de comunicación hoxe en día están os analóxicos, porque digitais hai algo máis, pero seguimos desgraciadamente nunha sociedade analóxica para unha inmensa maioría da población, polo menos. Os medios actualmente están ao servicio do capital, pero dunha forma que non cabíamos antes. Está clarísimo que o país, por exemplo, que é o máximo exponente, está claro como se lle dicta agora mesmo que ten que decir co país, con todas as televisións, con todas as radios e con todos os xornais impresos. Entón, a segunda loita é como convencemos a sociedade nun panorama na que os xeradores de opinión están absolutamente en contra desta idea. E ese, penso que é o verdadeiro debate que debemos dar dentro das formacións políticas. Non podemos dar o relato dentro dos medios de comunicación porque os temos totalmente en contra. Entón, o verdadeiro debate que debería ter hoxe non é nin de números, nin de oportunidade, nin de desexabilidade, sino de estrategia para levar esta discusión á sociedade, tendo en conta o panorama que temos. Grazas. Rematei. Non son preguntas directas, pero sí son cousas que elaborei de comentarios que foron saindo nas redes e que penso que é importante aportar. Son tres cousas moi básicas. Unha, aquí
aquí se está falando moito de financiación con cargo a renda, de transmisións de renda, pero sempre dende o punto de vista do IRPF, da renda persoal, e non se está falando das empresas, e de como as empresas deben financiar isto, porque son as empresas que están destruindo emprego e as que están sustituindo traballadores por robots, están sustituindo traballadores por sistemas automáticos. Bueno, toda esa automatización que destrue emprego, evidentemente as empresas terán que pagar de algún xeito ou terán que tributar de algún xeito por todo ese tema da automatización. Número 2, tamén se fala moito de oportunidade, de conveniencia, e o que recollo das redes é que cando se fala de renda básica o que se fala é de inevitabilidade. Quere dicir, a medio prazo a renda básica universal é inevitable. Pasará sí o sí. Por qué? Precisamente por todo isto, por todo o tema da automatización, por todo o tema de que se os gobernos non queren un estropido social, e se os gobernos non queren un retroceso social enorme, retroceso en plan revolución na rúa, vale? Haberá renda básica universal sí o sí. O problema é cando, o problema é como, o problema é que evidentemente ao capital, aos gobernos, lles interesa retrasar todo isto máximo, lles interesa que isto sexa adiado no tempo, pero que é algo que pasará sí o sí. E a terceira cousa que tamén se comenta é a cuestión de a renda básica, o que implica é a sustitución de un sistema asistencialista por un sistema de dereitos, por un sistema de eu teño dereitos como cidadán polo feito de ser cidadán, polo feito de ser un ser humano, de ser unha persoa. Eu teño os dereitos que están recollidos nas constitucións dos países e que están recollidos na Carta de Dereitos Humanos e, por tanto, eses dereitos teñen que estar recoñecidos e teñen que estar financiados. Non se trata de superar o debate de se estamos ou non estamos, evidentemente non é unha cousa que se poida facer xa, pero se estamos ou non estamos falando de persoas en risco de exclusión ou de persoas excluídas. Se trata de igualar a todo o mundo en dereitos e a partir de aí eliminar os sistemas asistencialistas, vale? Xa nos queda a parte final. Querías comentar? Quería comentar unha cuestión técnica. Quería comentar unha cuestión técnica, que no programa de 12:30 a 1:30 era para debater e aprobar o documento. Estamos a facer o debate que teníamos que facer antes. E faltan 6 minutos para rematar o tempo de aprobación do documento e ainda non comezamos. Entón, a ver, Paula ten unha proposta. Non, porque eu creo que, a ver, que si o documento en realidade a maioría está de acordo con el porque xa o traballastes, pero temos dúas opcións: aprobar este documento como documento base de cara ao verán e seguramente xurda outro documento contraposto, ou intentar buscar, digo, polo que escoitei de liñas de traballo, intentar buscar integrar algunhas das liñas que saíron hoxe. Non sei como ven, que realmente o documento estritamente sobre o modelo de renda básica non ten por que incorporar cuestións que son máis de estrategia. Non sei, confesión. Que eso, claro, non o podemos decidir agora, nin eu, nin calquera outra persoa do grupo podemos decidir agora, parece a min. Que pensades? Deixámoslo para aprobarlo por medios telemáticos? A ver, eu quería engadir unha cuestión en relación a algúns comentarios que son moi oportunos sobre o tema da extensión do debate á sociedade, non? Porque, efectivamente, niso é no que temos que pensar, e dentro do grupo había varias ideas, e unha delas era extender o debate ás diferentes mareas, pero tamén desde unha perspectiva aberta, non? Para que non fora só xente próxima, senón que foran debates abertos a toda a cidadanía. Entón, bueno, pensamos por aí iremos, e despois o debate, o documento, non sei se o coñece todo o mundo que está aquí, pero
Pero bueno, sí que se pode facer na rede ou tamén sería interesante en persona, me parece a mí. Fico que o que coordina. Sí, Fico, queres Eu, explicar? ao final, o que está dicindo é no colectivo que temos de renda básica, este é un grupo de Google a través do que nos comunicamos. Entón, se alguén quere formar parte, que despois lle dé a Paula ou a mí o seu correo electrónico e o incorporamos, vale? Porque a partir de aí fixemos o documento que fixemos un documento colaborativo e bueno, realmente si vos incorporades ao grupo podemos seguir traballando, porque Eva, ese documento, eu particularmente penso que o documento só ten unha discrepancia, non? Aí que precisamente poñer a raíz do debate que houbera sobre o modelo de financiamento. É dicir, nós aquí no documento vamos a ver, a renda básica se explica o que é, se explican os 4 criterios para que a renda básica sea tal, incondicional, universal, eficiente, ¿no? Pero o tema de financiamento en ningún sitio a nivel mundial se di como ten que ser en distintos lugares. Hai xente promotora de renda básica que busca un sistema de financiamento e en outros lugares outro, non? Se coñecedes hubiera unha iniciativa en Suiza de un referéndum sobre a renda básica que era financiada tras do IBE. Eu non estou de acordo nin no colectivo estamos. Pero outro día, nunha xornada que precisamente organizada Podemos en Coruña, que era moi estando, comentou que ele estivera asesorando o Partido Laborista, que parece que quere implantar no seu programa este tema da renda básica, e preguntei como sería o financiamento e falaba de impuestos verdes e alguna cosa así que ainda non tiña claro. Quero dicir con isto que o tema do financiamento, aquí temos unha proposta moi boa, efectivamente, da Universidade de Barcelona, que con os resultados e tal, moi seria, en posibilidad, que efectivamente, pero eles mismos plantean que eles teñen un simulador, non, de como quedaría a renda, e eles mismos din que ese simulador se podrían modificar variables. Por exemplo, unha delas, que se comentaba no grupo, o tema das prestacións contributivas, especialmente de desemprego. Eles mesmos, nos reventores e tal, dicían que se podrían meter. A idea era non facelo, precisamente como decía Xavier moi ben, o tema dos custos, eso tería outros custes e significaría outro nivel de renta, pero podríase meter. Entón, quero dicir que agora non temos que facer un programa electoral, agora é un programa de debate e eso está ben a título informativo, pero, bueno, modelos de financiamentos podrían matizar. Entón, eu creo que ese é o único punto do debate que quedaba así aberto, do documento que efectivamente podemos seguir dando na rede. Insisto que, se queredes, temos eso, temos un grupo de Facebook tamén para debates así pequenos, xa me pasades o contacto. Eu fago unha proposta, digo, porque eu fago unha proposta porque penso que a xornada foi moi productiva, pero ou ben decidimos agora mesmo quedarnos unha hora máis, que non sei se será conveniente, ou decidimos respetar o horario. Respetar o horario sería máis ou menos rematar agora. Entón, eu penso que o documento está maduro, é dicir, eu penso que prácticamente non hai ninguna diferenza. Había un punto, pero eu acepto, digamos, a posición, acepto a outra posición. Co cal o documento xa poderíamos aprobar, parecemos. E entón, porque eu considero, digo, o documento con todas as propostas que se fixeron, porque eu considero importante aprobalo? Porque se o aprobamos, ainda que non é definitivo, podemos distribuir en todas as mareas. É dicir, esta é a primeira proposta que facemos para lanzar xa o debate de renda básica. Parecevos iso? Vale. Eu, no documento, eu que traía todo apuntadinho, porque hai unha cousinha que hai que corrixir, por exemplo, modificamos o importe da renda básica, pero non corriximos o 20%. Son cuestións técnicas. Corriximos eso e distribuímoslo xa e serve para comezarnos. Parecevos? Me encanta. Digo que me parece ben, ademais, para levar o debate ás mareas, aos lugares incluso onde ainda non haxa marea, pois onde queiran debatir isto. Pero eu engadiríalle facer unha especie de resumo das ideas que saíron desta
xornada, no sentido de que seguramente vai haber debates que se den igual neses lugares, e como xa eu creo que se maduraron bastante determinadas posturas, e tamén para que a posición final no plenario non seña un debate sí ou non sobre un documento, senón que se poidan meter matices como, bueno, pois a xente que non o ve tan claro, ou a cuestión de focalizar sobre que aprobemos eso non significa que non estemos poñéndonos no urxente das medidas que hai que adoptar para corrixir o déficit do Estado social. Non sei, por darlle esos matices, aprobar o documento como documento de traballo para debate, camiñando cara a esa postura que teña que tomar en Marea no plenario, pero engadíndolle, eu comprométome a facer unha especie de ideas do que saiu, que non son conclusións como que aprobouse isto, non, ideas e debates para que tamén o teñan as mareas e poidan non empezar de cero, digamos. Parece así. Moi ben. Quería hacer un comentario, non ten que ver con isto, ten que ver cos comentarios da rede, non? E quería dicir unha cousa. Falaba, un comentario era que aquí se fala de financiación, eu non sou economista, primeira cousa, pero como ciudadana. Aquí se fala de financiación a través do IRPF, pero non a través de empresas. E eu creo que ese é un punto que deberíamos tocar. É dicir, tanto de impostos a robots como de impostos a través da economía financiera. É dicir, por que aumentou o PIB e non aumentaron os postos de traballo, que decía por aí? Unha por o tema dos robots e outra porque agora os empresarios non necesitan economía productiva para facer cartos. Se con invertir en bolsas está. Tu faz cartos e invertir en bolsa, para que vas a querer montar unha fábrica se non o necesitas? Entonces, eu creo que o financiamento ten que ir máis aló do IRPF, porque senón corremos o risco do que dice Manolo, se hacer. Digo, amplías esa cobertura, digo que como ciudadana que me parece por los que aquí. Eu tamén creo que é inevitable o tema de tratar a renta básica, porque senón vai haber un estudio social. Non sei se vai a ser agora ou vai a ser dentro de 20 anos, pero é inevitable, iso estou de acordo. O que pasa é que creo que é importante, non nos ten que facer non ver urxente, que é o que decía antes eu de cambiar a política social. E que eu creo que tamén estamos todos de acordo respecto ao tema de sustituir un sistema asistencialista por un sistema de dereitos. Eu creo que o dixen aquí na miña ponencia, que eu creo que a renta básica ten que ser un dereito exactamente igual a sanidade e educación. Non, creo que nadie se plantexe que vaya fora deso, a dereita, pero aí non hai que dar a cara. E